A de Niño d'Águia é unha das olerías tradicionais de Galicia, caracterizada polo barro de cor amarelo. Actualmente hai 2 obradoiros de olería localizados en Niño d'Águia inscritos en Artesanía de Galicia. Un deles é a Alfarería Agustín, do que o seu fundador, Agustín Vázquez, tamén estivo na reunión reciente coa Xunta de Galicia. Este obradoiro fundouse en 1975, conta xa con remuda xeracional desde o ano 2023 e ten participado en iniciativas como Corazón da Artesanía, Encontro da Artesanía Tradicional e Popular de Galicia, que se celebra cada ano en Agolada, ou no proxecto Artesanía no Prato, no que se traballa pola incorporación da artesanía de Galicia á gastronomía. Nos últimos anos, a zona conta cun museo de olería de Niño d'Águia que contribúe á conservación, recuperación e posta en valor do barro local e das formas tradicionais, así como do traballo dos oleiros. No ano 2025, o museo celebrou a 5ª fornada tradicional nos antigos fornos tradicionais de pedra, no marco da celebración dos Días Europeos da Artesanía, que contou co patrocinio da Xunta. O Museo de Olería de Niño d'Águia é tamén a sede do Encontro de Cacharreiros, que se celebra desde o ano 2014 e que se está a consolidar como unha referencia na divulgación e dinamización da olería e da cerámica. O Encontro de Cacharreiros conta co patrocinio da Xunta desde os seus inicios, chegando mesmo a asumir a organización do evento durante as súas primeiras edicións.